Operación, pijama de corazón, zapatillas violeta, bata de lunares. León asumiu que non tiña nada máis que facer e encaminhouse cara a porta. O guardacostas foi detrás del para abrirlle a porta manténdose distante e frío. Non falou ata estar lonxe de abondo para que Marta non os escoitase. Chama a este número, díxolle o guardacostas antes de abrir a porta. León colleu a tarxeta que lle ofreciu o guardacostas e gardouna no peto da chaqueta sen mirar o que poñía. Saíu á rúa sen decatarse de que había toque de queda ata que veu unha das patrullas da Garda Amarela. Pensou con rapidez a excusa que lle se ia poñer. Diría que non podía dormir e que saíra a dar unha volta. Confiaba en que a inconsistencia da súa excusa se vira roupada polos restos da influencia da súa muller. O coche parou ao seu carón. Ele intentou facer que non os vía, pero eles chamárono para que se volvese. Miráronlle a cara sen baixar do coche sequera. Cunha lanterna, cegando. Non debería estar na rúa a estas horas, dixo o conductor. Seino, garda, seino, pero non podía dormir, argumentou León con torpeza. Iso din todos, volviu dicir o conductor. Vive vostede por aquí? Preguntou outro garda. Sí, aquí, no número 20, respondiu León. Os gardas miráronse e esbozaron un sorriso malicioso. Ben, apure o paso e que sexa a última vez, dixo o conductor con moi mal xenio. León baixou a cabeza e apurou o paso tal como lle ordeara o garda. Os 4 ou 5 metros que quedaban ata o portal permitironlle valorar canto diminuíra o seu estatus. Uns días antes serían os gardas os que marcharían ca cabeza baixa por interromper o paseo do consorte dunha líder do goberno amarelo. O sorriso malicioso sairía dos seus beizos, o ver a desesperación dos gardas imaginando o castigo que recibirían. Pero agora era él o que baixaba a cabeza, e tardaba os segundos imprescindibles en chegar a casa, o que apuraba a desfechar a porta e respiraba con alivio a pechala unha vez dentro. Sacou a chaqueta e deixou unha colgada no percheiro do recibidor. Entrou no salón e tirouse no sofá derrotado. Non lembrou a nota do guardacostas, nin comprobar se a súa filla dormía placidamente na súa cama. Colleu un coxín, sacou os zapatos e encolliuse a dormir coa intención de non espertar. Pero espertou. Faltáronlle pastillas ou sono para non facelo. A coidadora fíxolle o almorzo e marchou unha vez deixou a filla e o pai en estado de revista. Tal foi o cuidado que lle puxo que ate o amoroso León sentiu que sería unha boa candidata para sustituir a súa acabada de morrer muller. E non o pensou só polo ben que lle fixo o almorzo. Foi a criada ao preguntarte se quería que levase a chaqueta ao tinte, que lle lembrou que tiña unha tarxeta no peto que merecía a súa atención e que igual era un pouco pronto para pensar nun segundo matrimonio. A tarxeta tiña un número de teléfono de fora. El nunca marcara un, pero escoitaralle cantidade de veces a súa muller mandar marcar un daqueles números con moitas cifras. Cando a criada lle preguntou se non sería demasiado pronto para mandar a nena ao colexio, el díxolle que non, que xogar co resto das crianzas faríalle esquecer o triste trance polo que estaba pasando. A criada mirouno con desprezo, non lle parecía un razoamento correcto, e iso que ela nunca tivera fillos. Pero non lle parecía correcto, nin sequera darlle un día de respiro á pobre criatura, que, ao seu ver, nunca tivera a oportunidade de ser unha nena como fora ela. Ela xogara no barro, o balón, facíalle roupas bonecas, e nunca pisara unha escola de bran, nin para xogar no patio sen permiso. Tamén o mirou con desprezo, porque viu como miraba a cuidadora, e aínda que a súa lealtade con a Dina non ia máis aló da necesidade de comer 5 veces ao día, tampouco iso lle parecía ben. León non percibiu as súas miradas sancionadoras, nin pretendía causarlle un trauma a pequena, nin expoñela demasiado pronto a crueldade do resto das crianzas. El tan só precisaba un pouco de intimidade para facer aquela chamada sen que lle tremese a voz. «Hola, eu son...» comezou a dicir León. «Nada de nomes», respondiulle unha voz distorsionada mecánicamente. «Bueno, claro, disculpe», disculpouse León. «Ten 30 segundos antes do cabo da chamada», dixo a voz. «Quero volver a ver a miña muller. O goberno amarelo matouna», relatou León antes de que interrompese a voz mecánica. «Que novidade», dixo a voz. Acabouse.